Os estudos sobre a apertura de correntes en augas da Pobra realizados por Portos de Galicia non son concluíntes á hora de garantir a mellora da produtividade dos bancos marisqueiros. Que esos estudios non resultan concluíntes respecto a que a apertura de correntes desos conductos para o paso da auga digamos, sexa positivo. O sea, quero dicir, hai uns estudios técnicos e os estudios refliten que esa posible apertura de conductos non ten un reflexo inmediato, como se pensaba, hai xente que o pensaba así, digamos, na mellora da propia dinámica litoral e do movimento da auga. Aínda así, dende a Administración Autonómica seguirán a traballar na busca de solucións técnicas que redunden na mellora da dinámica litoral, tal e como solicitan dende a Confraría Pobrense. Estudios non acreditan eso que pensábamos todos ou tiñamos o desexo de que así fora, pero eu desde logo decir que por nós non vai a quedar tratar de buscar solucións a ese tema, pero as solucións teñen que ter sempre un basamento a nivel de estudio técnico e de estudios que se contratan e que os expertos elaboran.